Bueno, ben o sabedes que os peregrinos, cando fan o Camiño de Santiago, atópanse ao longo de todo o camiño con moitos xestos de boa fe. Precisamente cun deses xestos fíxose máis que popular Lourdes. Mirade, Lourdes vive en Melide e ela ten unha finca pois aí por onde pasa o Camiño de Santiago. Ela dende fai anos planta frambuesas e claro, pasaban os peregrinos, vían esas frambuesas tan bonitas e pedíanlle un manoxiño e despois dábanlle pois a cambio algo anecdótico, así uns pesos, non? Claro que co tempo Lourdes dixo, eu vou facer deste bo xesto, xa que aos peregrinos lle gustan tanto as frambosas, pois vou facer o meu pequeno negocio. Home, Lourdes, fixache ben, xa que chivan por aí, algúns pagaban, outros non tanto, bueno, sempre se portaron moi ben, a verdade, Pero Lourdes, a súa tenda podemos decir que é un pequeno oasis para os peregrinos, porque, por exemplo, cando chegan xa lles dá auga directamente de balde, non hai que pagar nada. Cafeíño, €1, non son cartos. Hai torta de Santiago, hai colle enerxía calquera. Home. Chegando aí a Melide, colles enerxía cando queras. impulso. Pero atención, a mí o que máis me gusta, Lourdes, de verdade, eres unha fenómena, porque todo comezou cun carretillo cheo de caixas de froita. Mirade por aí porque é unha maravilla. Ai, Javi, compañeiro, xa vou cansa, e veña andar, toda a mañá andando, prestábame a min agora que sei un vasiño de auga fresca, unha peza de fruta. Mira, hai un oasis no camiño, vamos alá. Lourdes, vasiño ben cheiño, que isto non falta nunca, que é para toda a xente que van por aquí, vasiño de auga gratis, non? Para todo o mundo, incluso antes de vender nada, eu xa tiña auga gratis para os peregrinos. Empecei aproximadamente no 2000 ou así. E viña a recoller as frambuesas, os excedentes, pois vendíaos tamén. Pero os peregrinos, sí, chamábelles a atención. Velas e se pedían, me podes dar unha, me podes dar unha. E moitos, pois, querían gratificar cun puñado que lle daba. E algún, pois, tan generoso que igual che tiraba, pois, €5 ou máis. Creo que un mo dixo, por que non nos deixas aí na carretilla deixei unhas pouquiñas así nunhas terrinas e deixaban ali noutra terrina, noutra bandexiña, deixaban o diñeiro. Lourdes, tú a que hora abres este posto para ter as tortas frescas todas as mañás? De 8:30 a 9 ou así abro. Ás 8:30 xa estás aquí a ca torta feita, entón tú a que hora te ergues, Lourdes? Bueno, fago o día anterior á noite. Xa iba a dicir, senón tú ás 5 da mañá ao mencer xa estás aí amasando. A veces estou ás 2 da mañá con elas, pero é porque teño o traballo atrasado, claro. Usually there's a lot of bars and restaurants that serve coffee, but not this close to the trail. Estes eran 2 peregrinos que se conoceron no camiño e despois aquí foi onde xa entablaron máis conversación, veñan con moita broma, que nos vamos a casar, que nos casamos, que non sei que, nos vamos a casar en Santiago. E chegaron ao teu posto e dixeron que mellor sitio para propoñerme a esta rapaza que aquí, onde a Lourdes. Sí, foi moi emocionante, tiveron moito tempo aquí. El marchou chorando daqui. Isto gardo como ouro en paño e teño 9 ou 10 xa me parece, como estes, tomos como este. Cando me xubile, pasarei o tempo lendo as notiñas todas, traducíndoas, as que me escribiron que é un estranxeiro que eu non sei lelo. Encantada estou con este libro, estou moi contenta. Isto é outro mundo, estar aquí cos peregrinos, outra forma de ver as cousas.